Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Binergy, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Binergy é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Binergy, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Alvariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Duro golpeo que sufriu a finais da semana pasada a cooperativa vitivinícola Viña Moraima do Concello de Barro. Na mañá do venres, os socios atopáronse cortadas máis de 900 cepas dun viñedo próximo ás súas instalacións, algunhas delas centenarias. E cando veu de comer o enólogo, xa se extrañou porque veu moito seco na viña. E cando vais a ver que pasou, se era polo calor ou se fora algún tratamento do sulfato mal dado ou así, e ao pasar por debaixo das parras, cando se deu conta o home, a mí se me chamou casi chorando e dixe, isto teño que darche unha mala noticia. E eu, que pasaría? Cortaron as cepas da viña. Dende a cooperativa están convencidos de que non foi un traballo sinxelo, non desconfían de ninguén, pero sí pensan que houbo máis dun implicado. Non temos palabras, non temos palabras para chamarlle a quen fixo semejante salvajada, porque por parte da adega levámonos ben con todos, non temos problemas, e que nos fixeran isto, ademais un ano que a parra, as viñas están bonitas, toparnos ahora así con este panorama, é desolador. Pensamos que tuvo que ser máis dunha persona, porque son 7.000 metros de terreno e cepas gordas como hai as cepas centenarias. Esa é unha motosierra de batería, porque tuvo que ser unha de batería porque as outras fan ruido. Entonces unha motosierra de batería non a corta moi facilmente. Tuvo que levarlle moito tempo, e depois as cepas novas xa cunha cizalla, esa claro, é dar un corte e xa vai. Cepas que plantamos nós hai 4 anos
cando nos fixemos cargo do cuidado da viña. Isto, ademais, nunha época en que necesitamos viño tamén. O acontecido é un duro golpe para a adega. A nivel económico, suporalles unha perda de máis de 120.000 euros, pero o valor das cepas centenarias é incalculable. Non é só a cuestión económica, que evidentemente é moi importante, sobre todo para unha adega pequena como é a nosa, sino tamén por lo que significa de historia, de cuidar o territorio, de mantelo. Esas cepas que falamos que teñen 100 anos viron moitas cousas en barro que ningún de nós podemos contar, e as cepas son distintas unhas de outras, non é unha plantación que poidas recuperar o ano seguinte, por moito que nos poida doer esta colleita. Nós non podemos chegar a primavera que ven, plantar e recuperarnos, non. Nos perdemos esta colleita e varias, e ademais eso, pues, co valor incalculable que teñen as cepas que son antigas, claro. Agora os socios da cooperativa xa pensan nos traballos para recuperar canto antes a produción nesta parcela, aínda que son conscientes de que non será unha tarefa sinxela nin rápida. Hai que arrancalas porque non poden quedar as raíces aí, porque senón pudren as novas que plantemos, comprar cepas novas, e vamos a perder 4 ou 5 anos de produción, que o que esta viña pode producir, solamente a produción dos 4 anos non baixa de 70.000 euros. Xo propio venres presentaron denuncia ante a Garda Civil. Confían en que alguén poida chegar algunha pista que sirva para dar cos responsables. Mentres os socios xa pensan en como superar esta sabotaxe e seguir traballando para levar Viña Moraima adiante. Creo que agora o que temos é que parar, respirar, deixar de chorar, porque choramos moito con isto, respirar e plantexarnos eso, facer o noso plan, pues eso, 5 anos máis tarde e con menos cartos para poder afrontar o que nos ven adiante. Pero a nosa idea é seguir para adiante, claro que sí. Que nos fixo isto, si era a propósito por nós, que pode estar tranquilo que nos imos a ir. ¿Te preocupan los efectos del mildiu en tus viñedos? Ha llegado Orondis Ultra, un gran salto frente al mildiu. Gracias a sus 2 materias activas, oxatiapiprolina y mandipropamida, y sus 2 modos de acción diferentes, ofrece una alta eficacia y una excelente persistencia. Orondis Ultra es sistémico y translaminar, lo que proporciona una protección adicional de los nuevos brotes, debiendo de realizar la aplicación desde el inicio de la floración hasta el cuajado. Gracias a su resistencia al lavado, incluso soportando fuertes lluvias 1 hora después de su aplicación, hace que Orondis Ultra ofrezca la máxima protección. De un gran salto frente al mildiu con Orondis Ultra. Y lo mejor es de Singenta. O albariño da adega Meañes a Bionta é o mellor da anada 2023 da denominación de orixe Rías Baixas. A elaboración fíxose co ouro da cata no concurso da Festa do Albariño de Cambados. A prata, pola súa banda, marchou para Soutomaior, para a adega Noelia Bebelia. Mucha satisfacción. Es cierto que premios, sabes, en el mundo del vino hay muchos premios, pero yo hago especial énfasis en el premio de la Fiesta del Albariño, porque la trascendencia, sobre todo a nivel local, lo que es Galicia, incluso proximidades, no hay ningún premio que tenga la trascendencia y la importancia de la fiesta de Cambados. Y es un premio que enseguida se nota sobre las ventas. El día siguiente, o incluso desde la hora siguiente, ya se empieza a notar. Por eso una satisfacción enorme, ¿no? Nosotros llevamos relativamente muy pocos años, es la 5ª edición en la que nos presentamos y bueno, súper contentos porque de las 5 ediciones salimos premiados en 3, con lo cual es una estadística enorme, brutal, sí. Nosotros empezamos con la idea de este concepto de viñera, donde elaborar vinos únicamente con uva propia, y en nuestro caso de una sola parcela. Y yo creo que es la clave esa, ¿no? Tenemos el proceso muy controlado, desde la producción de la uva hasta que el vino lo embotellamos. O bronce recaeu na adega Atis, co seu xión, outra adega meañesa que converteu o concello nun dos protagonistas desta edición da Festa do Albariño. Eu sempre digo que Meaño é terra de viño. Este ano, na edición de Albariño, a Festa do Albariño Cambados 2024, hai 2 bodegas, o primeiro premio de Bionta e o terceiro premio de Atis. A verdade que é un orgullo. Toda a comarca ten un peso específico moi importante no tema do viño. Ben no ámbito económico, no social, no cultural e tamén no turístico. O viño ten que ser algo máis que un produto, ten que ser un elemento dinamizador e turístico na nosa comarca. E Meaño, como digo, Meaño é terra de viño.
Os viños destas 3 adegas foron os escollidos polos catadores entre as 61 marcas que participaron nesta edición da cata concurso, a 36ª, un panel de expertos que destacou a alta calidade dos viños presentados. Bueno, é ben certo que os que o levan os premios son viños bons e chegaron á final e pasaron á final. Por lo tanto, eu, como non podía ser de outra maneira, quero felicitalos, dalle os seus parabéns e de seguir así, que sigan así, traballando ben, porque é o ben deles e máis é o ben de todos. Entendo que estamos en unha añada de unha calidad excelente, unha calidad excepcional. Se lle dou o nivel de moi boa añada, penso que somos moi exigentes. Que viños chegaron aquí ao certamen do viño albariño de Cambados? 60 e tantos viños que esos son unha maravilla. Unha maravilla que é o que demostra o nivel de calidad que temos dentro da DO Rías Baixas. A entrega foi o colofondo Xantarco que tradicionalmente se despide a festa do albariño de Cambados. Despediuse así unha edición multitudinaria na que non se rexistraron problemas salientables. Pero en términos xerais e tendo en conta o volume de xente que acudiu estes días a Cambados, creo que podemos todos os veciños e veciñas de Cambados, Concello, Capítulo Serenísimo, Consello Regulador, todos os que dunha maneira ou outra, corpos e forzas de seguridade do Estado, Policía Local, etc., podemos congratularnos de que saíra todo ben. Foi de moitísimo público e, bueno, creo que a festa, ademais, desenvolveuse nun bo ambiente, sen problemas graves, funcionando todo, pois, prácticamente á perfección, de todos os servicios municipais, limpeza, seguridade, servizos sanitarios, en definitiva, felicitarnos todos. Na carpa instalada en Torrado reuníronse máis de medio milleiro de persoas, entre elas numerosas autoridades, que non se quixeron perder unha das maiores festas de toda Galicia. Presumamos do noso sector primario, que tanto caracteriza a Galicia, que hoxe é sinónimo de innovación, de vanguarda, pero tamén sen esquecer o cariño co que se trata o produto. Presumamos dos nosos viticultores e adegueiros, preservadores da paisaxe e dinamizadores económicos. Porque ano tras ano son moitas as persoas que elixen este destino Cambados a Rías Baixas para disfrutar da cultura, da gastronomía e de outras moitas cousas, pero tamén do viño. Por iso que, sabedes, e se non vos lo recordo, escóllennos porque ofrecemos calidad de vida, experiencias 100% Rías Baixas, e dese infinito catálogo de experiencias Rías Baixas, o enoturismo, o viño, é unha peza fundamental. Eu, como alcalde de Sanxenxo, apoiando aquí a 72 edición dunha festa que é unha festa de todos, unha festa moi importante para a nosa comarca, e, por tanto, é obligatorio estar aquí. Estou moi contento de que me sigan invitando. Eu, pois eso, defender a comarca dos Salnés como non pode ser de outra maneira. E o albariño é un clásico noso. É algo moi importante precisamente para promocionar a comarca dos Salnés. E Cambados pois é un destes concellos que precisamente organiza unha das festas máis importantes precisamente desta comarca, o albariño, que aparte ten unha promoción do turismo que para nós é algo moi importante, e por outra banda tamén ten ese sector, ese movimento económico moi importante entre todas as familias dos Salnés. Pois a importancia é vital, e creo que a DO está volcada en esta festa, fundamentalmente porque hai moitas familias que viven do mundo do viño. Para Cambados e para toda a comarca verse chea de xente como se veu estos 5 días é fundamental. Moitas familias están agardando por estes 5 días para vivir, e creo que, bueno, que o resultado é excelente. A festa transcurreu sin incidencias e a verdade, o galla que para o ano pues, siga sendo o mesmo e máis grande todavía se pode ser. Eu creo que o viño é un complemento excepcional da gastronomía que temos, sobre todo nas Rías Baixas, e polo tanto temos que felicitarnos todos, non? Un día como doxe, da festa do albariño, no que se dan os premios e no que celebramos a calidade destos caldos, non? Ademais da entrega de premios, entregouse tamén o recoñecemento do Concello a Folla de Ouro, como é tradición foi para a pregoeira deste ano a mariscadora cambadesa Victoria Ouviña. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola.
Agrícola Casal ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba Pontevedra. O xantar prolongouse ata ben entrada a tarde, foi o acto de despedida, pero a xornada comezou xa pola mañá con outra das citas ineludibles da Festa do Albariño de Cambados. O patio de armas do Pazo de Fefiñáns acolleu o acto do capítulo Serenísimo. Porque en un año he podido vivir de primera persona todo lo que mueve y lo que se está en esta denominación de origen. Y créanme, es trabajo, trabajo y más trabajo. Pero cuando uno ve los resultados, les aseguro que es para sentirse muy orgulloso. Pero como les decía, también es una gran responsabilidad, sobre todo para todos los retos futuros. Permítanme que les cuente que a finales del año pasado presentamos el Plan Director 2024-2030, que marca la hoja de ruta para el sector de Rías Baixas en los próximos 6 años. Y nos marca unos objetivos ambiciosos, pero alcanzables, sobre todo si seguimos trabajando unidos como hemos hecho siempre hasta ahora. Ser damas e cabaleiros do capítulo non é o recoñecemento dun día, é ser embaixadores deste viño e da cultura galega por todo o mundo. La capa acredita como valedor de la causa del Albariño. O Albariño sumou así 5 novos embaixadores, ademais de Luis Sánchez Merlo, abogado e director xeral no Ministerio de Relacións coa Comunidade Europea, recolleron a súa capa a conselleira do Medio Rural, María José Gómez, a adegueira de bodegas rectoral do UMIA, Miriam Vázquez, o presidente da Deputación de Pontevedra, Luis López, e o viticultor e socio fundador de bodegas Martín Codas, José Ramón Villanueva. En primeiro lugar, estou agradecidísima, ¿no?, por este recoñecemento de ser dama do Albariño. Moi feliz de estar hoxe aquí nesta festa que é un referente en todo Galicia, en España e xa no mundo. É un escaparate, como dicía mañá, para uns viños excelentes que temos pois en Rías Baixas, e quero recoñecer por su excelente labor que están facendo dende a DEO pois para promocionar e para traballar. Bueno, pois eu tuve unha sorte de ser nomeado cabaleiro do Albariño, ya sei un tremendo orgullo, automáticamente pois incrementa, si cabe, todavía máis o meu compromiso co Albariño, e que os 365 días do ano o vou a levar, pero ca máxima das dilixencias. Bueno, aquí estamos a falar de Cambados, Rías Baixas, donde está claro que a xente ven a disfrutar, somos o mellor destino para disfrutar do enoturismo. E aí xoga un papel clave que estamos a potenciar desde a Diputación de Pontevedra, e o Albariño pois, é unha mostra de moitas, como outras moitas festas que se desenvolven no conxunto da provincia, que son un motor económico importante a nivel local, comarcal e tamén provincial. No marco do acto tamén se fixo entrega das follas de prata das distincións aos xovenes albariñenses e os albariñenses de honra. Este último recoñecemento que recolleron a Confederación de Empresarios de Galicia e esta casa, Canal Rías Baixas. Turismo de Galicia, o seu director, está moi agradecido a Rías Baixas, a denominación de orixe Rías Baixas e a organización da Festa do Albariño por terme distinguido coa folla de plata. Agora mesmo a enogastronomía é a segunda motivación para os visitantes para chegarse a Galicia. Cada vez está gañando máis adeptos, por decirlo así, a gastronomía galega e tamén, por suposto, todo relacionado co mundo do viño. E así o vemos en festas como esta do Albariño e en outras que se celebran nas outras 4 DOs que existen en Galicia. Pues realmente creo que se está haciendo una labor muy importante por parte tanto del sector vitivinícola como por la parte de las bodegas, y eso significa que se demuestra que la aceptación por parte del consumidor, que somos todos, es la que lleva a que tenga un éxito espectacular, ¿no? Yo creo que hay que seguir en ese camino, no hay que dormirse, hay que ser innovadores, hay que seguir internacionalizándose en otros desde el punto de vista empresarial en otros mercados, y yo creo que eso es el futuro y yo creo que es el foco donde tiene que poner el Albariño, y yo creo que se está haciendo de manera muy adecuada y bien, y eso llevará a los éxitos que está teniendo y mucho más, ¿no?
Este foi o primeiro capítulo que dirixiu o presidente da Xunta, Alfonso Rueda. Exerceu de gran mestre o non poder asistir Alberto Núñez Feijóo, que se está recuperando despois de sufrir un desprendemento de retina. Y si hacemos bien las cosas respecto al Albariño, estaremos haciendo las cosas bien respecto a otras circunstancias muy importantes en Galicia. Estamos creciendo mucho, estamos abriéndonos hacia el exterior. Esta denominación, todos los vinos aquí se producen, no se entenderían sin esa vocación exportadora que empezó saliendo del pequeño círculo de lo que era el Sandés, se fue extendiendo a Galicia como un vino de enorme calidad, luego al resto de España y ahora estamos en muchísimos sitios del mundo. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. O proxecto IPM Works celebrou o seu 10º e último evento de demostración en Galicia enfocado na aplicación de compostaxe e vermicompostaxe en viñedos. Este evento organizado pola Fundación Empresa Universidade Galega, FEUGA, tivo lugar en Adegas Martín Codax, en Cambados, e contou coa participación de máis de 60 agricultores e especialistas no sector. Hugo Martínez Cordeiro, Álvaro da Silva Sieiro e Alejandro Figueroa Rodríguez, do Departamento de Ecoloxía e Bioloxía Animal e do Centro de Investigación Mariña da Universidade de Vigo, guiaron os asistentes a través de diferentes aspectos do proceso. A xornada abordou as fases e condicións da compostaxe e vermicompostaxe, explicando en detalle cada fase do proceso. Ademais, presentáronse exemplos prácticos do seu uso na viticultura para ilustrar a súa efectividade. Os investigadores tamén achegaron mostras reais para que os asistentes puidesen ver os resultados do proceso, destacando a súa vez os beneficios ambientais e agronómicos destas prácticas sostibles. O obxectivo da xornada non era outro que promover prácticas agrícolas sostibles e mellorar a saúde do chan nos viñedos a través do uso de compost e vermicompost, ofrecendo unha plataforma para a colaboración e o intercambio de coñecementos entre profesionais do sector. A compostaxe e o vermicompostaxe son prácticas fundamentais dentro da xestión integrada de pragas en viticultura, debido aos seus numerosos beneficios. Estes métodos non só permiten a transformación de residuos orgánicos como o bagazo de uva en recursos útiles, senón que tamén melloran a estrutura e fertilidade do chan. O compost e o vermicompost incrementan a materia orgánica, promoven a actividade microbiolóxica beneficiosa e axudan a manter un equilibrio natural no viñedo, reducindo así a dependencia de fertilizantes químicos e mellorando a resistencia das plantas a enfermidades e pragas. Ademais, ao utilizar estes recursos, minimízase a xeración de residuos agrícolas e contribúese positivamente á sustentabilidade ambiental e económica do sector vitivinícola. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. O vindeiro 9 de agosto a praza de Fefiñáns de Cambados converterase nunha auténtica pasarela e o escenario escollido polo Concello para acoller unha das actividades da súa programación para conmemorar o nomeamento da vila como Cidade Española do Viño 2024. Trátase dun desfile a cargo da deseñadora cambadesa Eva Soto, que ao igual que fixo no 2015, presentará a súa proposta cunha vintena de pezas feitas con papel. Como mínimo 2.000, 3.000 sillas. E, bueno, creo que a plaza en esas fechas, 9 de agosto, moitísimos veciños, non? Que seguro que van a vir, non? E que teñen ganas despois de tantos anos, e tamén moitísimos turistas porque estamos en agosto, non?
e bueno, que dicía, bueno, pois se algunha peza pois a pode levar a algún certamen nacional e internacional, pois é unha promoción importante de Cambados, non? De Cambados e tamén relacionada co viño, non? Da cidade española do viño. La colección está inspirada en el arte, en la arquitectura, en el vino y, bueno, como no, en mi pueblo, en Cambados. Los rasgos que la definen es el arte y la arquitectura. El vino aparecerá en cada una de las piezas en forma con imágenes, en forma arquitectónica, zonas así de Cambados que aparecerán reflejadas en pliegues, en formas. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Zorbeck Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorbeck Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga.